O meu nome é Adela Sánchez Moreiras, son catedrática de Fisioloxía Vexetal na Universidade de Vigo, na Facultade de Bioloxía. Apaixóanme as plantas e todo o que elas fan, o que son quen de facer, como respostan as plantas ao medio ambiente e como facer que o futuro sexa máis sostible tamén, non? Dende o punto de vista agrícola. Temos dúas liñas de investigación principais. Unha é estudar como respostan as plantas ao cambio climático e como vai ser o comportamento das plantas ao cambio climático, porque se sabe algo, tampouco demasiado, pero se sabe algo dos animais, pero as plantas realmente se sabe pouquísimo de como van reaccionar ao cambio climático. Dende o punto de vista agrícola é moi importante saber como os cultivos van a respostar frente ao cambio climático. O que precisamos son cultivos non tanto resistentes, que tamén, senón resilientes, que se san quen de respostar e de levantarse e de volver a producir de forma efectiva despois dun evento extremo, non? Entón, un dos proxectos que temos, que é o Ruturres, que é un proxecto europeo que está liderado por Arvalis, que é un instituto francés, está enfocado xustamente niso, en buscar que parámetros das raíces das plantas son os que determinan que unha planta de cultivo sexa máis quen de ser resiliente ao cambio climático ou menos. Por que a raíz? Bueno, pois porque a raíz, digamos que é o centro neurálxico da planta. E nas raíces está agora posto foco, porque a comunicación co solo, e a comunicación coa microbiota do solo, e a comunicación con ese continuo solo que se dá, por exemplo, nun agroecosistema, non? E aí enlaza co outro dos proxectos que temos, que é o AgroSUS, que lidera a Universidade de Vigo, e son eu a coordinadora do proxecto. Empezou o ano pasado, o que busca é eliminar o uso de herbicidas sintéticos nos cultivos, para que un cultivo sexa quen de manexar as especies espontáneas que aparecen no cultivo sen que ningunha delas se volva dominante. Porque a biodiversidade é fundamental no agroecosistema, é fundamental, porque atraen polinizadores, atraen dispersadores de sementes, atraen aos enemigos dos teus enemigos. Se unha planta se está vendo atacada por parásitos, por exemplo, é quen de emitir volátiles que atraen as vespas que se alimentan deses parásitos. Entón, digamos que esas relacións multitróficas no ecosistema son importantes nun ecosistema natural, pero nun agroecosistema son decisivas. Buscamos estrategias agroecolóxicas nas 11 rexións bioxeográficas de Europa, non? E o que facemos é, poñer en marcha un concepto que xa ten anos, pero que últimamente está cobrando máis forza, porque digamos que a Unión Europea se deu de conta de que podía ser a transición perfecta, que é a agroecoloxía. A agroecoloxía non é ni tan estricta como a agricultura orgánica, nin é a agricultura convencional. É unha agricultura sostible que busca reducir ata o máximo o uso de compostos sintéticos. Nós temos en Galicia 3 cultivos, que son viñedo, pataca e trigo. Pataca e trigo en Ourense e viñedo nas Rías Baixas. E o que fixemos foi establecer talleres coas partes interesadas para decidir entre todos, con eles, porque son ao final os que realmente saben o que está a ocorrer no campo, son os agricultores, os viticultores e demais, que estrategias implementar. A xente non é moi consciente de que cando falamos de cambio climático e das extincións masivas polo cambio climático, sempre pensamos nos animais, pero cando unha especie vegetal se extingue, e prácticamente non se fala diso, se extingue toda unha plétora de compostos, de moléculas, que non se atopan en ningunha outra planta. Cando se extingue esa especie vegetal, se extingue toda unha posibilidade para nós que vai impedir que podamos facer uso desas potenciais novas sustancias anticancerígenas ou calmantes, antibióticos ou biocombustibles e demais. Entón, iso tamén temos que telo en conta, non? Que a loita contra o cambio climático non é só en pro das especies animais e de nós mesmos, senón tamén en pro das especies vegetais das cales dependemos, ao final, para prácticamente todo.